Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate, nesta ocasión que abrimos a nosa mesa política con deputadas autonómicas, porque a verdade este ano 2026 ten temas moi importantes en riba da mesa e son os que queremos tratar no día de hoxe. Así que, como sempre, me gusta que elas falen que son as protagonistas, imos xa presentalas. Está con nós a deputada autonómica do Partido Popular, Patricia García. Que tal? Moi boa tarde. Que tal? Boa tarde. Tamén está con nos a deputada autonómica do BNG, Carmela González. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. E a deputada autonómica do PSD, Elena Espinosa. Que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Comezamos co tema que creo que máis preocupa a cidadanía, non o digo eu, sino as diferentes enquisas que hai, que é o tema da vivenda, que se está facendo agora, pois, a verdade, unha inversión importante. Anunciaban a finais do ano pasado a Xunta de Galicia que se planificaban 5.300 vivendas en Vigo para 2028, aínda que tamén hai xente que di que isto non só vai de construir vivendas, sino que asumir máis medidas. Así que, bueno, comezamos. Tócalle o PP, a Patricia, comezar esta quenda. Que tal? Boa tarde a todos. Moitas grazas por convidarnos aquí. Antes de nada, sí que gustaríame manifestar as miñas condolencias polos accidentes ferroviarios. Como digo, estamos a carón das familias, dos feridos, ante este gravísimos, porque coñecíamos tamén onte pola noite que sucederonse outros dous accidentes na zona de Cataluña, Barcelona, Tarragona. Bueno, nós somos moi sensibles a isto porque levamos a vista atrás. En ano 2013 sufrimos tamén un accidente moi grave en Albia, en Santiago de Compostela, en Angrois. Como digo, estamos a carón das vítimas, sentímonos moi preto delas. Vivenda, claro que vivenda é unha prioridade, é unha emerxencia social, é unha emerxencia nacional. E aquí as administracións teñen que dar o callo, porque tanto no ámbito nacional, como no ámbito autonómico e como no ámbito local. E non só porque é unha emerxencia, senón porque é unha obligación, é dicir, non é unha voluntariedade, é unha obligatoriedade de todas as administracións, porque o día a lei. E así como temos que actuar, porque tanto a nivel nacional as autonomías e tamén os concellos temos competencias directas en planificación urbanística, en xestión do solo, en promoción de vivenda e tamén en termos de rehabilitación. E, por tanto, aquí, algo que sempre se evade no Concello de Vigo, que din que nunca teñen responsabilidade en vivenda, e, sin embargo, non é un actor secundario, é un actor, é unha administración clave no desenrolo de vivenda en Vigo. E, como sempre, o Concello, espero que hoxe cambien de termo, din que non teñen competenzas en vivenda, que, como digo, o impón a lei. Non é unha arbitrariedade, é unha obligatoriedade por parte do Concello. E dito isto, vou baixar os feitos, porque eu quería dar tres evidencias antes de meterme en termos de que está a facer a Xunta na cidade de Vigo. E, como digo, explico con tres evidencias moi claras. Levamos en Vigo con un goberno socialista con maioría absoluta dende fai 18 anos e medio. O señor alcalde, o señor Caballero, chegou a esta cidade como alcalde da cidade en xuño do ano 2007. No ano 2007 o señor alcalde anunciou 6.000 vivendas. O señor alcalde anunciou 200 vivendas en Santa Cristina. Non hai nin só ladrillo posto, todo o contrario. Sacou 2 veces o proxecto para licitalo. E, como digo, non empezaron as obras. 18 anos e medio e Vigo segue esperando por vivenda. Outro tema importante é que, ademais destos 18 anos e medio nos que negan a vivenda, nos que anuncian a vivenda e quédase en PowerPoints, en papel, en propaganda, seguen co mesmo discurso. Eu digo con feitos reais, con casos reais. Orzamento deste ano. Anuncia o Concello que vai dotar de 150.000 euros para rehabilitar vivendas. Estamos a falar de 8.000 euros por vivenda. Sabe cantas vivendas son? 18 pisos como máximo. Din que van facer un programa con entidades sociais, unha decena de vivendas, van 28 para este ano. Compra de pisos vacíos, 2,5 millóns de euros. Vamos, ridícula a cifra. Para adquirir vivendas vacías e incorporarlas ao parque público de inmobles en alquiler. Estamos a falar de outras 15 vivendas. Sumo, cifras, a verdade é que moi pequenas. En total, 45 vivendas para este ano, por parte do Concello de Vigo. Con menos de 45 vivendas, eu creo que non se afronta unha emerxencia habitacional. E tamén quería dicir, por último, a terceira evidencia en Vigo,
que chegan cunha empresa de municipal tarde, mal e arrastro. A levamos pedindo desde o Partido Popular de Vigo, desde fai anos que o Concello cree unha empresa pública de vivenda. A crea, pero a dota con 4,5 millóns de euros. Saben canto vai custar o edificio Esturáns, que xa se leva anos anunciando que, por certo, a Xunta pon 1 millón de euros con fondos europeos para sufragar esos 5 millóns? Se dotan a empresa de vivenda pública con 4,5, o edificio Esturáns a custa 5, aí vanse todos os cartos. Todos os cartos nun edificio con 27 vivendas. Eso é a empresa municipal de vivenda de Vigo, do Concello de Vigo. Tens que rematar xa, porque logo tes outra quenda para continuar. Sí, eu quería facer, por contraposta, a Xunta está a facer vivenda. O problema é que vivenda. xa estamos fora de tempo. Perfecto, contarei despois en detalle o que está a facer a Xunta. O que sí quería reflexar o que está facendo o Concello de Vigo, que, como digo, ten a obligación de facer vivenda, como ten a obrigación a Comunidade Autónoma, que o está a facer, e tamén o Goberno Central. Carmela Venega. Bueno, en primeiro lugar, adherirme ao apoio e ao agarimo que mostrou Patricia nestes momentos nos que sufrimos dous accidentes graves, especialmente o de Andalucía, pero o que toca é poñerse do lado das familias e das víctimas e trasladarlle todo o noso agarimo e apoio. Mira, hai algo que ninguén nega, e ademais non é só que o digan as enquisas, é que o di a xente na rúa, e é que a situación da vivenda, especificamente na cidade de Vigo, é límite. Estamos nunha situación de emerxencia habitacional. E o que está claro é que nin a Xunta, nin o goberno local, nin o Concello están actuando como deberían, nin tampouco o goberno do Estado. Aquí hai que poñer a cada un no seu lugar. Estamos ante unha política de anuncios e publicidades, moita propaganda, pero a realidade é que non teñen ningunha das dúas partes, nin o Partido Popular, nin o Partido Socialista, vontade de facilitar o acceso á vivenda ás persoas que máis o necesitan, as clases traballadoras e as persoas máis vulnerables. E ademais non é que non estén facendo agora, que parece que empezan a mover algunha ficha, é que levamos anos paralizados vendo o que se nos viña vir, vendo o que estaba pasando. E eu quero dar algún dato que eu creo que é importante. Hoxe, o 90% das vivendas disponibles en alugueiro superan os 700 euros ao mes, que é o precio medio dun alugueiro nesta cidade, o sea, que temos alugueiros moi superiores. E falamos dun incremento acumulado de un 50% nos últimos 10 anos. É dicir, unha vivenda vale, un alugueiro vale o doble do que valía fai 10 anos. Os soldos non, e se incrementaron na mesma proporción, e iso é un grave problema. E, ademais, é unha cuestión que non para, porque no último ano incrementouse nun 7% o prezo dos alugueiros. É dicir, estamos, o que decía antes, nunha situación límite. E nestes anos nos que tanto o presidente Feijóo, cando entrou na Xunta, que anunciaba miles de vivendas que se iban a construir en todo o país e non se fixeron prácticamente ninguna, nin siquiera o alcalde Abel Caballero, que tamén anunciaba vivendas no noso Concello, en todos estes anos, cero vivendas, salvo algunha pequeno caso no casco vello por parte do consorcio. E agora estamos ante unha situación límite e vemos como as actuacións son mínimas. E vou a dar só uns datos. Digo porque é importante nesta cuestión falar de datos. A situación na rúa a coñecen todos os ouvintes que nos están escoitando, pero hai que entender por que se está dando esa situación, Xa dixen que en todos estes anos nada e agora nos anuncian que van a facer, por parte do Concello, unha empresa municipal de vivenda que aínda non está constituída,
con un orzamento de 4,5 millóns, dun orzamento total do Concello de Vigo de 350 millóns de euros, cando é unha cantidad ridícula en proporción precisamente con que este é o principal problema dos vigueses e das viguesas. E tamén se fala da creación dun observatorio da vivenda que tal como recoñeceu a concelleira de Urbanismo a semana pasada o noso portavoz municipal, aínda non se sabe nada. Porque tampouco entendemos que... Por parte da Xunta, e remato xa, e moi breve, anuncian 1.600 vivendas e temos unha lista de 7.000 familias registradas como demandante de vivenda protegida. Un 80% para alugueiro social. Vivenda protegida non é o mesmo que vivenda de promoción pública, e iso é algo que despois, que agora non teño tempo, vou explicar. E por parte do Concello, do Goberno do Estado, é unha auténtica vergoña a proposta que fan con ese programa Casa 47, na que a maioría dos alugueiros están por riba dos 600 euros, é dicir, a prezo de mercado. Elena, PSDG. Bueno, eu tamén me quero sumar ás condolencias das familias e desearlle unha pronta recuperación a todas as persoas que están feridas como consecuencia dos accidentes ferroviarios. E vamos a entrar xa no tema da vivenda e aquí, en primeiro lugar, hai que deixar moi claras as cousas. Eu lle pido sobre todo á señora García que lea o Estatuto da Autonomía de Galicia. E o Estatuto da Autonomía de Galicia dá plenas competencias en materia de vivenda á Comunidade Autónoma de Galicia. Polo tanto, a responsabilidade é da Xunta de Galicia. O Goberno de España e o Concello poden estar para axudar, pero non son competentes nin teñen a responsabilidade da vivenda. E esta é a triste realidade, porque se hoxe, efectivamente, a nivel de todo o Estado, a vivenda se convertiu no primeiro problema por riba da sanidade, en Galicia é moitísimo peor, porque fai uns días conocimos un informe que fixo a Universidade Fabra de Barcelona, que di que somos a segunda comunidade autónoma por baixo de Cantabria donde menos vivenda se construiu. Polo tanto, podemos ir a datos, e podemos ir a datos concretos. Desde o ano 2009, que finalizou o goberno bipartito, nesta cidade, a Xunta de Galicia fixo 62 vivendas. Eu lle pido a xente que faga división e que divida 62 vivendas entre 16 anos a ver cantas vivendas tocan por ano. Polo tanto, se facemos un cálculo así moi fácil para que a xente nos poda entender, a Xunta de Galicia lle debe nestes momentos, facendo un ritmo normal de outra comunidade autónoma, 5.000 vivendas a Vigo. E esas 5.000 vivendas ainda non serían suficientes para dar resposta a esas 7.100 persoas, como decía Carmela, que están demandando unha vivenda protexida en Vigo. Pero, despois, se me dá tempo, entro no que está facendo o Goberno de Vigo, o Concello de Vigo, e está facendo precisamente por inacción da Xunta de Galicia. E, se falamos das responsabilidades que ten o Concello, a primeira responsabilidade é planificar, si coincido con vostede. E eu lle digo que vai ao Plan Xeral de Ordenación Urbana desta cidade, donde se planifican en Vigo 45.000 vivendas libres de especulación, das cales 15.000 van estar sometidas a algún tipo de réximen de protección. E ese sí é a responsabilidade do Concello de Vigo, e aí sí que cumple o Concello de Vigo, a diferencia do que fai a Xunta de Galicia. Pero é que máis? Vou dar outro dato concreto. A Xunta, efectivamente, está construindo vivendas en Navia, non o vamos a negar, donde a conselleira parece que cada ladrillo que pen nos ven a visitar. Pero estas vivendas tiñan que estar construídas fai 4 anos, col cal levamos tamén moitísimos anos de retraso. Pero lle digo algo máis a xente para que nos entenda. Eu non estou en contra de ningún concello, ojalá todos teñan moitas vivendas, pero non parece razoable que Marín teña prácticamente
Marín vai ter máis vivendas da Xunta de Galicia a curto plazo, que son 400, que Vigo, que vai a ter 300. Vamos a Porriño. Porriño vai a ter 240 vivendas e Vigo vai a haber 300. Polo tanto, é un olvido máis que ten a Xunta de Galicia con esta cidade. E vou a dar outro dato que posiblemente a xente lle chame a atención. Presentaron o plan ofimático no Concello. Tamén podo profundizar como se presenta ese plan ofimático máis tarde, pero que sí lle vou a decir para que todo o mundo entenda que esas vivendas teñen un plazo de remate no ano 2040. Que me digan si, señora García, si a Xunta de Galicia está a dar respostas ou non dá estas respostas. E remato xa porque vexo que me está facendo unha seña. O alcalde de Vigo sí que lle dixo ao señor Rueda que lle mande as dotacións presupuestarias que ten a Xunta, que il se encarga de facer as vivendas que necesita Vigo, xa que a Xunta de Galicia non o fai. E o dixo por escrito, e o dixo nunha carta ante a negativa tamén do señor Rueda de non querer aceptar o plan de vivenda que lle ofrecía o Goberno de España. Abrimos a quenda de réplica. Patricia Pepe. Grazas. Parece que sen aludir a súa responsabilidade, señora Espinosa. Agora, co que acaba de rematar, di que o alcalde ponse a disposición do señor Rueda para que lle dea os fondos e que desenrole a vivenda o Concello de Vigo. Entón é responsable de non, parte sí, parte non. Mire, eu non miro para atrás, vostedes seguen vendo para atrás, eu miro para adiante. Eu son diputada autonómica dende o ano 23 co señor Rueda. Eu podo falar do que está a facer o señor Rueda. O compromiso do señor Rueda son realidades. O señor Rueda prometeu 5.300 vivendas para Vigo, 1.600 en Navia, con 248 millóns de euros, das cales neste ano hai comprometidos no orzamento da Xunta de Galicia 134 que se están a desenrolar. 929 vivendas se están a desenrolar en Navia. Claro que a conselleira ven a inaugurar, pero o alcalde nunca a acompaña. É unha mágoa que o alcalde non acompañe, en non se pase por Navia coa conselleira para facilitarlle as obras, para ver como van o desenrolo das obras que quedan nesta cidade de Vigo, para que a final do ano que ven as familias de Vigo, 1.600 familias, máis de 4.000 persoas podan vivir en Navia. Eu non vexo ao alcalde, non o vin ningunha súa foto coa conselleira. Ese é o respaldo que ten o goberno desta cidade, o señor Caballero coa vivenda de Vigo, con esas 45 vivendas que, como digo, vai facer este ano. 45 frente ás 1.600 de Navia, en desenrolo, como ven tamén di, o ofimático, en Gregorio Espino tamén, con 2 proxectos de interés autonómico. Ese é o compromiso da Xunta de Galicia, pero que ademais é máis, o casco vello, xa levamos 140 vivendas rehabilitadas durante estes anos. Isto tamén é unha política clara de vivenda e compromiso da Xunta, pero volvo a decir, nós propoñíamos deste Partido Popular de Vigo que frente a esos 45 vivendas que vostedes propoñen con unha empresa municipal de vivenda de 4,5 millóns, de 5 millóns de esturás, volvo a reiterar, cifras ridículas, nós, o Partido Popular de Vigo, emendamos o orzamento de Vigo para propoñer 60 millóns, unha cifra razoable nun orzamento municipal que oscila, que ronda os 350 millóns de euros, con ridículas cifras destinadas a vivenda, e reixeitaron todas as propostas do Partido Popular. 16 millóns para compra de solo, 27 para vivenda, 8 para rehabilitación, 9 para axudas de alquiler, reixeitaron os 60 millóns. E o que fan vostedes, miren, mentras tanto, subastar o que teñen. Mira, último, vostedes subastan o que teñen, edificios que caen nas súas mans da Sareb, que fan? Diñeiro pa Caixa. Eso que fan para o caixón da Xunta, que xa ten bastante, porque como non executan o presuposto, 47% de execución, e seguen a gravar os vigueses con impostos, o LISO, o IBI, o IAE, que non beneficia precisamente aos autónomos, todo o contrario, así vemos locales vai sospechados, non son capaces de sustentar o seu negocio co agravio que lle fan con os impostos á cidade, con unha fiscalidade máis alta de Galicia. E para o colmo o Goberno de España, que vense aquí a facer a foto co alcalde para anunciar 67 vivendas cun precio de metro cadrado máis caro, e ademais, debo decilo, son vivendas baleiras, non veñen nin amuebladas,
nin con cociña, nin con fregadeiro, e se venden como alquiler asequible, o colmo. Ten que rematar, por favor. Isto é unha tomadura de pelo, de verdade, isto non é vivenda, isto é máis que propaganda. Eu le daría moitísimo, como digo, que o Concello de Vigo reforzase o seu orzamento, que recapacitase, porque ten cartos, hai diñeiro. Iso que faltaba para facer vivenda, o ten, recapaciten e, por favor, fagan vivenda para completar esta vivenda que está a facer a Xunta de Galicia en tempo récord para ter neste ano 1000 vivendas e 5300 vivendas que son as que comprometeu e son a realidade do goberno do señor Rueda. Carmela Benegá. Bueno, estamos falando do principal problema dos vigueses e das viguesas, que é a vivenda. Que, ademais, non podemos esquecer que é un dereito da cidadanía. O dereito á vivenda é un dos dereitos recoñecidos para a cidadanía. E que vemos? Que vemos? Esta lea continua e discutir por quen ten ou por quen non ten competencias. Eu creo que os vigueses e as viguesas están fartos de que sexa imposible unhas políticas de colaboración, de cooperación entre as administracións que teñen que facilitarlle as vidas á veciñanza. Aquí, as competencias son de quen as queira coller. A Xunta ten competencias exclusivas, o Concello pode e debe actuar en materia de vivenda, pero, sobre todo, que teñen que sentarse a adoptar medidas que faciliten que os vigueses e as viguesas poidan seguir vivindo na súa cidade e que non teñan que trasladarse a fora para poder empezar a nosa mocidade un proxecto de vida. E iso é algo que os vigueses e as viguesas non entenden, porque somos incapaces de sentarnos a colaborar e a solucionar os problemas dos vigueses e as viguesas. Aquí trátase de que a ver quen fai máis fotos, quen ven máis a miúdo, porque mira que non nos venderon xa veces o pau de Navia, aquí cada vez que se move un ramallo, por certo, a conselleira non ven cando se tala todos os árbores, incumplindo incluso o plan que estaba proxectado para Navia, aí non aparece solo para colocar pedriñas, pero a mesmo podemos decir do alcalde que xa foi a Asturáns non sei cuántas veces. É dicir, a vivenda non se soluciona con anuncios e propaganda, se soluciona sentándonos á mesa e buscando solucións. E para iso BNG xa trasladou medidas, porque é urxente actuar. Non queremos vivendas para 2040, non queremos vivendas para 2030, queremos vivendas xa. E pódese facer mobilizando as máis de 22.000 vivendas baleiras que hai na cidade. Exixir a transferencia das vivendas da Sareb e das entidades financeiras, que hai que recordar que rescatamos con diñeiro público, que pagamos todos os cidadáns, e crear un parque público de vivenda protegida e social. Solicitar a declaración de zona tensionada, que o goberno Caballero non executa e que a Xunta paraliza como está facendo noutras cidades. E pódese tamén poñer un plan facilitador do alugueiro para que o Concello responda ante as elevadas garantías que están pedindo os propietarios. Ou frear, dunha vez por todas, o fenómeno ultraespeculativo dos pisos turísticos e regular o alugueiro de temporada. Representa hoxe o 20% da oferta de Vigo. Pero, sobre todo, e termino xa, eu creo que non podemos esquecer a unha parte da sociedade que vive na rúa, que non ten absolutamente ninguna posibilidad de acceder a un teito no que dormir, baixo que dormir. Estamos falando de que hai que garantir as alternativas habitacionais a todas as persoas en risco de desafiuzamento ou que están na rúa. E para iso só hai unha forma, e é que Xunta e Concello se senten e empecen a traballar da man para beneficiar as viguesas e os vigueses. Remata este bloque do debate, Elena PSDG. Bueno, hai unha cousa moi clara que dixo a voceira do BNG,
que dixo que as competencias exclusivas eran da Xunta de Galicia. E esa é a realidade. Son competencias exclusivas da Xunta de Galicia e efectivamente é a que é responsable de pôr en marcha as medidas necesarias para dar resposta a xente que sí necesita vivenda protexida, con calquer tipo de protección que se poda pôr en marcha. Eu lle pido, señora García, que non falta verdade en un debate deste tipo, porque Vigo é a cidade que ten menor presión fiscal. Polo tanto, non mezcle aquí todo, non fale de outras cousas para evadir o que non ten resposta por parte do Partido Popular e da Xunta. Como non ten resposta po tema da vivenda, sale por outros temas. Porque lle vou a dar dous datos para que a xente nos entenda. Programa Realuga da Xunta de Galicia. Sabe cantas vivendas conseguiu para toda Galicia no ano 24? 9 vivendas. Esa é a realidade da Xunta de Galicia. Dou un salto, me poño no ano pasado. Canto deixou de gastar a Xunta de Galicia en temas vinculados con este mismo aspecto? 27 millóns de euros, cando non se debería deixar nin medio euro sin gastar. E frente a esta situación, como digo, o Concello de Vigo sí que está actuando. Está actuando ca Constitución da Empresa Municipal da Vivenda, que vai a construir vivenda a precio razonable. E aquí non se pode... A ver, señora García, hai que ser serios. Unha cousa é a constitución dunha empresa, unha cousa é a constitución dunha empresa que leva un capital determinado e outra cousa é o que despois xa se incorpore a esa empresa para construir vivendas. Por favor, mira a constitución o millor de empresas que vostede conoce e o que ten nesa constitución e o que dedica. Estamos, por exemplo, temas xa reales. A Oficina de Rehabilitación rehabilitou no ano 25 401 vivendas. Esos son realidades. Santa Cristina de Lavadores, 200 vivendas que van a ser de alugueiro a precio razonable. Van a acabar antes que a Xunta de Galicia e lle digo eu. O programa Aluga, no que confiamos plenamente. E este é un tema que lle propuxemos á Xunta de Galicia co bono alugueiro que non quixo aceptar, e para que a xente nos entenda, o que se pretende é que a xente poda ter un alugueiro a precio razonable. O Concello se encargaría de garantizarlle a ese propietario a cobranza e devolverlle a vivenda en boas condicións. O que decía Carmela do Observatorio da Universidade, xa se firmou o acordo e este pasa por conocer as medidas que ter en tempo real a situación do mercado da vivenda para facilitar medidas de corrección, coñecer os stocks de vivenda, como impacta o chan e que competencia hai entre o chan. E isto tamén está. Eu remato dicindo que o compromiso do Concello é serio, se está actuando en moitísimos frentes, o está facendo frente á inacción do Partido Popular e da Xunta de Galicia, e o mellor compromiso que temos é o plan xeral que por primeira vez terminou ca especulación da vivenda nesta cidade. E seguiremos traballando porque somos conscientes da necesidade que ten a xente de ter vivenda. E unha última cousa, Casa 47 é un tema diferente, está pensado para clases medias. Por favor, eu lle pido a xente que lea as condicións. Clase media que tamén necesita... Pero que necesita vivenda non é a clase media. Vive noutra realidade. Este Concello leva 18 anos aquí. Aquí hai dúas necesidades. Por unha parte está a necesidade... A Xunta é humilde, non actuou está actuar. Aquí hai dúas... responsabilidades. Por favor, conozcamos a realidade. Aquí hai dúas necesidades. As vivendas que estamos falando de protección oficial que nada nega, e que estamos falando de 7.100 demandantes nesta cidade que nada nega, pero tamén existe unha necesidade de clases medias, e para esa necesidade, que por suposto é moito menor, non neguemos a realidade, é para o que está pensado eso de clase 47, e este é simplemente un tal. E despois xa lle digo, a Xunta tamén
e ao Partido Popular que reconozca unha cousa, que reconozca os fondos que veñen do Goberno de España para a vivenda. E nos gustaría saber Están postos en todos os os logos sitios do Fondo onde Social e os do emprega. Ministerio. Polo tanto, quen está colaborando moi ca Xunta? transparentes. O Goberno de España, e moitas veces tamén se lle nega esa colaboración nun tema tan importante como é a vivenda. Deixamos a vivenda e facemos un alto no camiño para entrar no seguinte tema do debate.